e os efectos desa nefasta privatización chegan efectivamente ata hoxe, cando nos atopamos ante un dano intolerable que a banca está exercendo sobre miles de familias co cobro desas comisións abusivas. Ese cobro injustificado levou a indignación de miles de persoas, pero debe ter tamén unha resposta por parte das administracións públicas que están para protexer a cidadanía, nomeadamente por parte do Concello de Vigo, que desde hai anos mantén unha estreita colaboración coa entidade. Así o defendimos en suyo e así o mantemos. Defendemos que o Concello de Vigo supedite as contas municipais que ten formalizadas con a banca a devolución da totalidade das comisións e o cese definitivo dese cobro no futuro. Defendemos tamén que se avance efectivamente na creación dunha banca pública sometida ao control e ás necesidades da maioría social. E insistimos tamén nalgo máis. Fundamental para a transparencia e a democracia, que é o sentido das enmendas que presentamos, que o Concello de Vigo exixa a Xunta de Galicia que cumpra coa sentencia do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, que dende o 22 de xuño lle obriga a entregar aos deputado Antón Sánchez o informe sobre o proceso de fusión das caixas galegas, o que se traduce en esclarecer públicamente, con luz e taquígrafos, como se tomaron as decisións no goberno galego e en asumir, por tanto, as consecuentes responsabilidades. E temos que insistir tamén en que o Concello de Vigo inste ao Parlamento galego a reactivar esa comisión de investigación para analizar e avaliar as causas e as responsabilidades desa transformación das caixas en bancos, incluindo as indemnizacións millonarias aos seus exdirectivos. Remato xa, aínda que o BNG en marzo de 2010 votou neste mesmo pleno do Concello de Vigo xunto co Partido Popular a prol da fusión das caixas, e aínda que o PSDG non tardou tampouco en sumarse a esa posición favorable xa en maio do mesmo ano, cando as dúas forzas PSDG e BNG amosaron o seu apoio a Núñez Feijóo, hoxe confiamos e agardamos na súa representación no Parlamento galego. Agardamos en que exerzan a súa oposición de esquerdas e en que defenderán estas cuestións que dende a Marea de Vigo propoñemos. Moitas grazas.